E entón, aquel ano 99, cando chegamos ao goberno, significou abrir unha porta enorme á participación. Para min, facer política é facer unha cidade para todos. Temos claro que hai que cambiar a maneira de gobernar, promovendo a participación, pero tamén cambiar as prioridades políticas. Me parece que é unha administración bastante cercana co cidadán. Son os interlocutores válidos que nos entenden, sí. Claramente o obxectivo polo que traballamos é mellorar a calidade de vida das persoas, da xente. Santiago é a cidade que eu escollín para vivir. Nós estamos moi orgullosos de ser de Santiago. Boto un hora e pico pasando e tal, é verdad que me relaje, non sei se os efectos que ten o granito, que ten... É unha cidade que non se fai fría, é unha cidade cálida, é unha cidade quente. Diferente de Madrid, Barcelona, onde hai unha marginalización dos inmigrantes. É unha cidade cómoda, pequena e agradable para vivir. Sendo cidade pequena, temos os servicios dunha gran cidade. A labor que se fixo nos parques... De ser a cidade do Estado español que máis superficie de parques ten. A programación cultural, non? Creo que están asentando un tipo de programación e un achegamento máis ao público. Si hai unha diferencia clara desde que o Bloque está no goberno a antes. Para mí o que é incuestionable é que hoxe non se podría entender Santiago de Compostela tal e como é sen a aportación do Bloque Nacionalista Galego.